Ola, señoras e señores, que tal, como están? Benvidos a Voltas co Prato na Televisión de Galicia, a cociña en directo, xa o sabedes, aquí, na de sempre, na galega. Por favor, como dicimos sempre, tedes que facer unha cousa, un favor, un nada, tampouco hai moito máis que facer na vida. Que entrar no Instagram, @voltascoprato, buscades aí e seguidesnos, por favor, porque aí estamos subindo pouquinho a pouco a receta. Xa sei que hai xente que nos pregunta, que nos di onde está a receta de tal, a receta de cual. Bueno, por nós, pouquinho a pouco iremosla subindo, leva un traballiño, así que vai nos levar tempo, pero ímosla subir. E atención, porque hoxe van pasar cousas moi interesantes no Voltas co Prato. Imos chamar aos cociñeiros do día de hoxe. Recibimos cun fortísimo aplauso, como sempre, a Xulio Mato, Begoña Vázquez. Vamos aí! Xulio Mato, Begoña Vázquez, Xulio Mato, que no día de onte teño que dicir que estou moi contento porque fixestes un programa espectacular. Gracias. Pasei moi ben. Por fin. Sí. Pasei moi ben no programa, nada máis no de onte, ningún máis. Como estás, Julius? Moi ben. Sí? Moi concentrado hoxe. Por qué? Por cousas miñas, pero estou moi concentrado. Non me fales moito que se me vai esquecer. Vale, estás recordando unha palabra, non? Unha palabra, dúas, en concreto. Todo o tempo. Dúas que fan unha. Todo o tempo. Sí, pero non me fales máis. Vaime esquecer. Vale. Begoña, como estás? Maravillosamente ben. A mí non se me esquece nada. Porque non tens nada que Non teño nada que recordar. decir. Claro, non tens nada que Nin decir. que acordarme, ni nada, nada. Entendo que estás contentísimo. Vamos ¿no? libres, sí. Como andas de traballo? Ben, bueno, a ver, está tranquilo o xaneiro. Sí, despois a ver. da, claro. Hai unha costa aí moi grande, É que Está hoxe- cousa moi cara. Hai un entroido tamén. É ben un troido. Hoxe o programa vai un pouco da Costa de Xaneiro. Sí. De que estamos nos últimos días de Xaneiro, estamos no día 20, entón... Está cousa fodida. Como que hai que ir mirando un pouco na lacena, xa está a neveira un pouco Xa dixo seca. o taco, É verdad. No, Xa se lo trago. hoxe, ben, claro, pero a ver, Imos tiña que imos decirlo. aproveitar para Vamos, que me estirar esquece. todo o que queda por aí nas lacenas e nas neveiras, así que a ver que nos trae Alicia de Silleda. Hola, son Alicia de Silleda. Como vai tantísimo frío, se encantanos as sopas e os caldos. Eu normalmente fago así como un potaje misto, así, botulleiras da guisantes, zanahoria, fideos ou cabello de ángel. Nunca fixen sopa de marisco nin de peixe. A de peixe si me gustaría saber como se fai. A ver que me fan hoxe, a ver si me sorprenden. Un saludo para toda a parroquia de Camazo e un saludo para todos Silleda, os meus fillos e toda a miña familia que teño. ¡Mua! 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 Sopa de caracol, sopa de biconzo, upi pati. Que vai vai no tema, Empuja! Aí está. Xa fixeches con Bueno, veña, vai nos esquecer. Alicia de Silleda que nos pedía sopas do mundo, queremos facer sopas e ademais van ser un pouco sopas de aproveitamento, non? Estamos xa a final de mes. O de estirar, de estirar. De estirar, máis ben. Máis que de aproveitamento, de estirar. Estamos a final de mes, ao mellor o peto non está, pois, o chío que debería. No. Así que, Nada, foi moi longo. Xulio Mato, como estiras o peto de Galicia? Logiqueito. Era esa palabra. Esa era a palabra. Atención, como é? Logiqueito. Logiqueito. Que é logi, salmón e queito sopa. Finesa. Como? Finlandesa. Como? Finlandesa. Vas facer unha sopa de Finlandia. O sea, para combatir o frío. Espectacular, super rica. Moi diferente da nosa sopa de peixe, pero moi rica. Pero, Leva salmón, por suposto, e sopa. Logiqueito. pero... A pregunta é, que sabes ti de Finlandia para... Pois mira, que teñen esta sopa, que ten tantos habitantes como Madrid, todo o país. Como Madrid... Que a capital é Helsinki, Hombre. que ganou Eurovisión, En- cunha canción que se chama Madre Tierra, Mamma. Que me Que apoya va? aí, Jaime. Jaime! Ostras, pero isto eran super heavy, Ah, non? canción non é, Madre Tierra é o himno. Non sei tanto de Finlandia. como Esta canción que gañou aí No no... 2006. 2006? Sí. Ostras, Estás dicho Dané. era un rapaz, Sí. E con gafas, seguramente. ti xa tiñas os teus que 20... Sí, eu xa estaba para casar. Xa estás para casar. E Begoña que tiñas 20 anos. Eu máis ou menos, 20 anos. Buah, que pasar, 23, xa hai 23. moitísimo dese temazo de Finlandia en Eurovisión. Xulio Mato vai facer unha sopa... Logiqueito. Sí, Ahora logiqueito. ahora que non me esqueceu, Unha non me sopa esque- finlandesa. Bueno, tatuar aquí, Logiqueito. Non creo. Non creo tampouco. E Begoña Vázquez, que vas facer? Eu vou fazer unha sopa portuguesa. Unha Ah! sopa portuguesa. Oh, mira, mira. Shh. Una portuguesa. Como é? Aí, Te estafaro. Estafaro. Por estamento. Por que me colles como... O sea, é ao revés. Por que ao revés? Manda ela, manda ela. Mandas ti, manda. Mando eu. Non andar tú. María la Era Portuguesa
dende Ayamonte ata Faro mandamos un bico á familia portuguesa que son os nosos irmáns. Begoña, como vai ser esa sopa? Unha sopa de peixe. Unha sopa de peixe. Vas falar así todo o programa. Vou falar así todo o programa. Vale, unha sopa de peixe. Unha sopa de peixe mexillão. Mexillão, vale. Menudo xardín. Que eu son da raya. Menudo xardín. Menudo xardín me estou metendo, Begoña da Raya ten que falar medio portugués ou portugués e galego, non aí mesturado. Ojalá, porque eu vou falar o medio portugués finés a mí tamén. encanta. A mí tamén. Parece un idioma Precioso. A mí tamén. Non será porque se parece ao galego, porque será... No, pero aparte, Vale. ese acento que teñen aí. Sí, é moi guai, é moi É unha fraganza. Señoras, señores, facemos sopa finesa finlandesa e sopa Eu finés non vou portuguesa. falar, No voltas co prato, marchamos con Amigo, Xosé Mato. Veña, vamos para lá. vente pa Veña. aquí. Bueno, Ostras! este é o himno, Este é mamma, este sí que é madre tierra. Este sí, non sei a letra, E din, logiqueito... Que é o que vamos a hacer. Vale, vamos a mandar un saúdo a todos os galegos ou galegas que hai en Finlandia, que serán 4 ou 5. Sí, porque en proporción ca población que hai. Claro, que non creo que sexan moitísimos, por favor. Pero bueno, nos que chamen- duro, ten que ser vivir en Finlandia, Pero que nos chamen ao teléfono do programa. Veña. O 664-4834-19. Se hai algún finlandés ou galego finlandés que estea vendo a Televisión de Galicia, por favor que nos chamen directo. É 664-4834-19. Moito frío, ademais, sabedes que está completamente nevado en Finlandia. Porque Home. nevou tanto en Europa Por que eso- a península escandinava está completamente nevada, de arriba a baixo. Pero todos os anos, non? Bueno, pero agora mesmo, xusto, digo, agora mesmo, Sí. está completamente nevada. Ten que estar. Das maiores nevaradas da historia en Europa, Ah, sí, As destes últimos días. Mima. Julius, veña, como vai o tema? Pois, ten que ser unha sopa Sí. con peixe graso, como é o salmón, Vale. con manteiga, que é unha grasa máis potente que o aceite, para que? no? Para que teña un pouco máis de poder calorífico, non? Claro, Corpo, porque que teña ali corpo. fai frío. Mira, Pero son fa falta caloría. 2 cenorias e un allo porro, que vou utilizar 2 porque son delgadiños, vale? Perfecto. Nada máis, nada. Isto é todo saludable. Os 2 cenorias. E o resto? No, é unha broma. Move aí un pouco, por favor. Bueno, aí o porro xa sabemos que sempre queda ben no refrito, Sí, vai, o Así allo porro que- para a sopa é unha maravilla. Que, como vai? Vai ben, xa está casi Levanta derretido. levanta un pouco, porfa. Así, perfecto. Moi ben, mira, 900 programas despois, entón botamos. Aí Está... moi ben. Bueno, Pois eso, 2 cenorias e un allo porro, bo. eu como teño, estes son eu un teño pouco unha pregunta, Xulio. Unha sopa, Sí. sen refrito, sexa o país que sexa, o lugar onde sexa, ten que levalo. Para mí é fundamental. De feito, vamos a acercar un pouco a nós e voulle fritir un poquinho de pan e vamos a botar un poquinho de pan frito. Porque, Pan de carral ou de... Bueno, este é do super, pero... Pero igual o super está en carral. Pero podía ser de carral, podía ser de carral. Home, canto máis rico o pan, Exactamente. é como a todo. Canto máis rico o caldo, canto máis rico o refrito, ao final acepta no sabor. Produto. Produto, ten que O ser salmón, produto. o salmón é finlandés ou é noruego, donde? De por ali, sí, do norte. Vale, do norte. De por ali. Pero ser é do super tamén, non? É do super, pero Vale. igual é dun super dala. Mira, Begoña, ven para aquí, que Mira, quere dicir un Begoña? poquinho de sal. Ah, para que non, sube. Fernando, eu quero ver esta maravillosa sopa de salmón. Esto é, no, logiqueito. Sí, sí. Tranquilo, Pimenta e nada, e ahora que... Pimenta blanca. Pimenta Ponse blanca, chulo, ponse pimenta chulo. blanca ou negra? A mí gusta máis a blanca. Eu gusto máis a negra. A mí gusta máis a blanca. A blanca faite estornudar. Vale, podes Home, deixar de sí, discutir. Se arnifa sí, pero se a botar non. Podes... No, podes porque deixar tivemos de- fumo, home. Begoña, Bueno, Begoña, xa ti está. faz unha sopa portuguesa, non? Sí. Pero veña, vamos. Eu xa teño medo. Momento! Todos devemos Comer. ao almoço, ao jantar e ajuda a emagrecer, seja grande ou Pequena. coma peixe. Como te gusta tamén o Kim, a ti? Ti máis eu somos moi fan do Kim, Home, moi pois fans por do Kim. favor. Estamos xa buscando o programa 1000 e eu quero repetir dúas cousas. Temos aí. Señora Televisión de Galicia. 12 sopas, 12 badaladas. Exacto. 12 sopas, 12 badaladas. Non nos esquece, Non No, nos no. esquecemos. No. Dúas cousas. A primeira e a Cada segunda... campanada unha culler de sopa. E a segunda É un criollo. cousa é que Kim Barreiros ten que vir ao programa 1000. Home, Xa está. Veña, Bego, te contacten xa aí con el. con Xa Portugal. vamos tarde. Xa vamos tarde. Veña, Bego, a ver, como vai a Igual é tua un ministro das festas dali de Portugal. Non hai ministros tamén en Portugal, habrá ministros. Sí, pero non hai Ministerio de Festas, ou? Non haberá Sí, ministerio de sí, festas, home. seguro que sí. Si hai ministerio de festas, seguramente que é o presidente. O Kim. Home, por suposto. Moi ben, Bego, pois entón... Mira, moi sinxela, vale? Cebola, pemento... Sí. É moi Perdón, importante. sí, pementa tamén. Pementa, eu botei un poquinho tamén de pementa, botei un alliño. Primeiro allo, pois a cebola en xuliana,
un pimento vermello tamén en xuliana. Vale, Primeiro allo non a cebola. sí. Xa sabes por qué. Non me acordo. Repíteche menos. Eso hai que corroborarlo con Swanky. Bueno, Bueno, aquel día foi un salteado, que aquelo non é... Non vale, atrás, non vale. Non vale, eso hai que facelo de verdade, de outra maneira. vale. Un arroz, xa verás como cambia a cousa. Teño unha pregunta. Canta. Esta sopa que ten de especial? Pois mira, é unha sopa que leva mexillón, No. que? Que leva? Leva pemento, No. Ibas ben, pero que leva? viño, No. pescada. Dixéchelo antes, pero dixéchelo mellor antes. Mexillón, Ai. Moi ben. pescada, mexillón. Vale, pois leva pescada e mexillón. Mira, vamos a botar. A cousa está pobriña, mirade que cacho de merluza. É fin de mes. É fin de mes, entón hai que rendir. Hai que facer unha sopa para 8 con este cacho. Non hai máis. E non hai máis. Entón, que fixemos? Pois mira, cas espiñas, por exemplo, da pescada, cas espiñas do rape, son moi boas para facer caldos. Entón, se vamos a usar solamente o que son os lomos, podemos guardar a espiña dentro do conxelador e depois aproveitar para facer unha sopa, vale? É que non estaba vendo na pantalla e a min comíamos fume. Vale. E agora o que vamos facer é, vamos refogar simplemente así os taquiños de peixe. Isto é un cacho por persona. Sí, é que non dá pa moito máis, Non dá pa máis. Por iso temos aí un pouco de arroz. Moito pan. A miña aportación da ralla vai ser botarlle un pouco de arroz. Entón, vamos meter o pescado que se refaga un pouquiño aí e por vámonos retirar. Está moi ben por iso, porque estamos a fin de mes. Hai xente que ao mellor, pois, que lle está costando chegar a fin de mes, que ten que economizar un pouco, ou que ten por aí restos de comida que hai que aproveitar. Entón, chegamos mal, Chegamos mal a fin de mes todos. A visa de xaneiro foi terrible, E agora vanche a cobrar. Como tiñas de crédito, a que cobraron. A que cobraron xa. É verdad, que cobraron de xaneiro, é certo, é certo. Entón, Vamos a deixar que se refogue un pouquiño. Vale. E agora, mira, vamos limpiar o mexillón. Hai que quitarlle sempre a barba, non? Home, por Dios. Claro que sí. Claro que sí, eu que sei. Como lle vas quitar? Pregúntoche. Telle que quitar, telos que limpiar ben limpiños. Claro. Como o mexillón así... Tú vas, os que meten en lata cas... Espera unha cousa. Ese tiráchelo porque estaba aberto. Sí. Vale. Todo estaba, non tiña moi bo aspecto, non? No, cando están abertos, a ver, hai que darlle así, porque por moitas veces cerran, pero xa sabía que non iba a cerrar. Xa non iba a cerrar. No. Bueno, pois veña, vamos chamar a nosa convidada a ver que lle parece este axuste de contas que temos hoxe no Voltas co Prato. Recibimos cun fortísimo aplauso a Alicia de Silleda. Un aplauso para ela. Hola, Alicia. Hola. Por favor, arrímate aquí. Oye. Arrímate aquí, por favor. Arríbame, pero Pero- te imaginas ¿Qué? que manches este traxe de No, por Roberto favor, Merino. que además ves moi guapa, O sea que no, por favor. Eu arribo. Por favor, aí adiante, pero espero que non che salte. Eso, Espero porque... que non che salte. No, hoxe non salta coxa sopa, non hai frito. Ay, no. Vale. Pero huele, Dios. Que alimenta, verdad? Huele que alimenta. Porque, Carmen. mira, as sopas, cando as empezamos cun refrito, sempre van quedar moitísimo máis ricas. Hombre. Igual que as cremas de verduras. Sí. Se as empezamos, en vez de poñer a verdura a cociñar, se empezamos así con un pouquiño sí. un refrito. Porque e solta despois- todo o sabor, Claro, non? solta o sabor, Claro, sí. sí, sí. E o dourado sempre nos dá moitísimo máis sabor en calquera nun guiso, nunha sopa, nunha crema, sempre. É E co agora frito. teño... Claro. Ao final, se das un dourado, aí sempre vai... Vamos a botar uns tomatiños. Xa que non temos moito peixe, pois máis tomate. Por si. Entón, vamos a botar aí uns tomatiños así enteiros, destes que podemos facer en conserva, cando é época do tomate, e nos vai dar moito sabor. Ese de conserva, non? Túa. Ese é de conserva túa, Begoña. Non é de conserva miña, pero Xulio xa o dice con retintín. Igual co salmón. Xa sei, xa Sabes? sei. É da mesma conserva co salmón. É un demonio. Mira, así, botamos o tomatiño, e agora o que lle vamos dar é un toque co viño. Pois mira, Begoña estáche facendo unha sopa estilo portugués con pescada Mexillão. Exactamente. É dicir que o portugués é que hasta nas cadenas estas de hamburguesas Sí. teñen sopas. En serio? En serio, verdad, teñen é sopas, verdad, sí, sí. sí, Eso teñen non sopas. sabía. Son os jefes das sopas. Os veciños portugueses con permiso saben dos todo finlandeses. sobre Sobre a as sopa. sopas. Eles sempre comen sopa. Caldo verde, cremas de aboborás, comen así moita... Bueno, Sí. pois esta é a idea de Begoña de momento. Ben, Ben. huele, Dios, é que fame que teño, Pois, por pasa para aquí, pasa a cheirar isto, anda. Pasa a olir isto, xa verás. Mira. A ver. Pues mira, Mira. estou baixando aceite para que non se queime Neste ninguén. faz dillas e ves, cañotas. Eso, como? A ver. Así. Ay,
Huele que alimenta, sí. Benvido ao paraíso do norte. Este é o paraíso do norte. Mira, vouche facer unha sopa finlandesa, vale? Que é moi rara, porque estamos afeitos aquí, pero está moi rica, Mira, aquí teño 2 alloporros, 2 cenorias, e agora botelle 2 patacas tamén. E manteiga. E manteiga, un refritiño, e agora que se nos vai cocendo aí. Temos aquí máis caldo despois para ir corrixindo. Pero vamos a chegar un pouco aquí, entón, mira, temos aquí este pan que fretimos, vámoslo cortar en trozos e vamos a botar aí para que vaya soltando todo o sabor e nos vaya espesando un poquinho a sopa tamén. Claro, é que iso é xogar con vantaxe, porque botarlle pan fritido é como Home, claro. truco bo. Eu chamo de picatostes. Picatostes. Boto-llos ao, como se chama, ao puré. Claro, está super rico, que queda sí. moi ben, además que é moi sabroso. Está Sí. riquísimo. Pois isto vai dar textura e vai dar un sabor super rico do pan así Oh, torradillo. que rico está iso, É que eso queda... Eso temos xa por aí. Eso xa temos listo por aí. Ahora temos aí 2 filetes de salmón que, como ben dixo Bego, estamos na Costa de Xaneiro, entón vamos a filetealos. Entón vamos a repartir filetiños de salmón ao final de todo por toda... Como fixo ela co pescada, non? Así troceala e repartilo por aí. En tacos, o que vamos a facer é fileteala. Moi ben, Vamos a pois, quitar a piel. Alicia, tesme que dicir... Ai, Ai, xa me diste, xa non te pregunto, dime ti. cal me levo para a casa. Oye, por mira, O cal de entrada diste, por mira. ahora, como están os tempos tan difíciles, vouche levar os dous. Porque así aforro os cartos para toda a semana. Falou Alicia, falou ben. Vamos a dar un aplauso a pedirlle que vaya á zona de sufridores. Un aplauso para Alicia, de Silleda. Bueno, señores, cantas receitas de sopa precisamos para vivir? A ver, tic-tac, eso. Exacto! Non hai dabondo. Con días fríos a choiva a galega a sopa, pois é boa idea. Choiva a galega, que non estaba lendo ben. A sopa é un alimento reconfortante e sustancioso sempre que a tratemos co debido respeto. Claro, que ninguén pense que facer sopa é botar eito, nunha pota a cocer. Non. Unha sopa ben feita pide refrito para potenciar os sabores, caldo caseiro e algunha sustancia sólida. Legumes, pasta, carne, peixe ou marisco, todo lle presta. Pasa que estamos en xaneiro. Por suposto, as sopas máis famosas teñen nome e apelido, minestrones ou bullabesas, por exemplo. E si, xa sei que algún de vós merca sopa de sobre, porque para un apaño ben vale, en fin. Facedenos caso e probade unha sopa de autor. Xulio e Bego traen excelentes propostas e ollo, que cunha sopa onde comen 4, comen 6, 8, xa sabedes. E iso convén telo en conta. Contádenos que tal levades a Costa de Xaneiro en @voltascoprato e, sobre todo, se tedes algunha idea, se decides, pois mira, chegamos xustos a final de mes, que podemos facer con isto? Mandade ao Instagram, porque aí estamos nós para facer aquí receitas para todos e todas vós. Imos con Begoña Vázquez. María la Portuguesa. Desde Ayamonte, Desde Monte hasta Faro, desde Faro, Madre mía, por Begoña, estás así, Astamento. bailarina, Fado, que me faltan tus ojos. Non é así? No, cantar ben, ou bailar ben, cantar mal. Cantamos Celebrity, vas, tamén. Eu anímote, vouche de grupi, así de... Vouche A ver, aplaudir. como vai esta sopa, anda, como vai a sopa? Mira, vamos a botar a pescada outra vez de novo, vale? Xa temos casi lista. Guau. E vamos a botar o mexillón. A pescada faise rapidísimo, non? Sí, isto fai ser Deixala aí e rapidísimo. bumba. É que isto vai ser un visto ou non visto. Cando abra o mexillón está lista a sopa. Faise Vale. super rápido. Sí. É verdade. Mira, estes caldiños podemos ter feitos tamén no congelador, e así é algo rápido, sabes? Claro, isto sopa de sobre prohibida. A ver, prohibida, claro, a ver. Sí, a poder ser sí. A poder ser, sí, digo os dous. mellor. Sí. Mellor. Entón isto podemos ter no congelador. Poñémolo nas bolsiñas estas que veñen para congelar, poñémolo as planiñas. Como en placa. Claro, e despois vámonos archivando así. Eu fago así, porque así archivo e esa ocúpame menos. A archivadora de sopas. Claro, no, de caldos. Cando de che caldos. sobra verdura, as peladuras da verdura podes aproveitar. É fácil. Porque as peladuras da zanahoria, da cebola, todo eso podemos facer un caldo de verduras. archivas. E tamén vos dou unha cousa, algas. As algas. Espera, queres Para facer un un- superconsello? Bueno, se queres sí, No, pero no, si sempre queres, sí. que se me dá mal. Vale, vamos a intentar No, vas a chegar. facer un superconsello con Begoña. Señoras, señores, pedimos superconsello. Bueno, podemos facer sopas de algas.
Por que? Por exemplo, pois encontramos por aí alga seca que pode ser como unha alga kombu, un espagueti de mar, unha leituga de mar. Entón, iso que facemos, as tares secas, hidratámolas nunha auga xa quente, vale? Mais ou menos uns 5 gramos por litro. Entón, que conseguimos? Un caldo sabor pescado. Non temos que pensar que é alga, porque moitas veces pensamos ai, esa alga non me gusta. Non, vai saber a pescado e tamén o podemos utilizar para facer paellas e arroces que nos vai quedar riquísimo. E sempre temos na casa. Ostras, quedouche longo, Moi ben, Quedoume longo Moi porque ben, hai que explicarlo ben. Moi ben, vamos dar un aplauso, que Moi moi ben explicado. Moi ben falado, Grazie, grazie. Deixáseme, estás contenta, non? Non estou contenta, estou... Digo que che saiu ben, Sí, ben ben, realizada. sí. Pois, sí, Ahora teñen que abrir os mejillóns. Deixamos a Mexillao. a sopa portuguesa e imos coa finlandesa. Pa, finlandesa vai. Home, mira, aí está. Aí está, Eurovisão Dan ganas de... 2006. Aí está, gañadores de Eurovisão 2006. Que me dan a saber o estribillo, Pero escoita unha cousa. Que país gañou Eurovisão no 2006 e é o propietario da receita desta sopa? Finlandia? Non sei, dime ti. Finlandia. Finlandia. Ah, pregunta de concurso. Sí, claro. Finlandia. Finlandia. Pero é moi larga a pregunta. No, no. De a onde é ver, a miña sopa? De onde é? De Finlandia. 664-4834-19. Era mellor decir como se chama. Pero é máis difícil. Logikeito. Como? Logikeito. 664-4834-19. En que Mira que país aspecto. é típica a sopa que fai Xulio Mato? Como que o país? O logikeito. No, en que país? Finlandia. En Finlandia. Que despois Mira, a xente mira que sopa, confunde. mira que sopa, mira que sopa, Mira que sopa. Cheira a Que Finlandia, Claro, que temos que Ula de repente Finlandia. entran dous pola porta que non contábamos con eles. Podémolo alixerar un poquinho máis porque como ves está completita, Sí. O salmón no último momento. Salmón. Porque está, mira, cortado en tiriñas, ¿vale? Oh, tapa sushi, Está pa sushi. Tapa sushi. Mira, aquí temos pataca, allo porro, pan frito, cenoria, caldo de peixe e manteiga, o sea, que pode salir mal? Pataca, allo porro, cenoria, caldo de peixe, pan, manteiga e botarse tamén pementa, non? E pementa, sale pementa, moi ben, moi ben. E despois, unha vez que teñamos a pataca un poquinho máis cocida, porque ainda non está blandiña, cando este un poquinho máis blandiña, vamos a botar 200 gramos de nata, un paquetiño dos pequenos de nata. Aí, a carga calórica metes entre a nata, Pero o salmón non son eu, son eles. e a manteiga. Son fineses, é que isto, te imagínate que No. despois hai que ir... Hai que ir ao super no trineo. Hai que ir... Tens que andar por aí adiante. Claro, é certo. estes ten trineos, non? Imos, home, supoño. Imos ao Pino. Mari Carme, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Mecá, non sei como estedes no Pino, pero onte, no Concello Irmão do Pino, en Arzúa, Sí. no, onte foi, sacaron no Galicia Noticias que foi o sitio máis frío de Galicia, Antón. Buah. Arzúa, O sitio con máis queixo, o sitio máis No, frío... no, que nunca, Tedes un eu creo montón que de récords. eu creo que nunca fomos o sitio máis frío. Non. Debe de ser por primeira vez na historia de todo Galicia, que somos nós, digo. Nós penso que tampouco, como temos eso. un clima mediterráneo... Sí, enseguida- sí. No Pino fai frío, entendo tamén, non, Mari Carmen? Tamén fai frío, sí, máis ou menos como un Arzú, Por eso, pues debería de estar aí grado arriba, grado abaixo, tamén no récord, máis Sí, ou menos. máis ou menos, Máis ou menos. máis ou menos. Veña, por 50 euriños quero que me digas de que país é originaria a sopa que fai Xulio Matoxe. De Finlandia. Moi ben, moi ben, un aplauso a Mari Carmen. Que ben, o que chama dendo Pino leva os 50 euriños da volta co prato. Teño unha pregunta para ti. Cal crees que vai estar máis boa? Cal che parece que ten mellor aspecto? Aspecto as dúas moi ben, Home, xa, muller, pero se tuveras que escoller unha, só podes escoller unha. Non, eu que sei, pois a de Xulio, que xa está aí. Vale, pues Moitas gracias. Que bo Mal, criterio, mal, mal. que bo criterio. Pues A de Xulio que xa está aí. Sí, que é bo Pero a de criterio. Begoña tamén está ben, seguro que está moi ben. Gracias, gracias. Bueno, Maricar, mandamos un bico grande, vale? Vale, moitas Veña, gracias. hasta loguiño. Chao. Parabéns. Chao, chao. Cañotas, mira, machucado. Machucado? Teño aquí o pan. O pan. Que xa teño desfeito, botei un poquinho de caldo para axudarme a rompelo de todo, vale? Vamos, e un poquinho de manteiga tamén, É que vin que tiña como algo así, dixen, que lle botou este Mira, queixo? e agora vamos a man? botar améndoa, como che dixe que vamos a facer aquí, baixame un poquinho o lume, deixo no 8. Pero Vamos escoita a unha botar un cousa. poquinho de améndoa, moída tamén. Pero a receita é así, o sea, con No, con dixen que o pan e a améndoa é a aportación. vale. É a aportación doméstica, vale? Vale. E o que si, normalmente leva fiuncho, vale? Pero como nós non estamos tan afeitos ao fiuncho e hoxe non atopamos no supermercado, Vale. vamos a buscar unha alternativa. Vamos a botar coandro e menta.
vale? E vai nos quedar unha sopa super diferente, pero super Que rica. sopa máis... sí. O sea, diferente, exactamente. Sí, é que é diferente. O diferente non porque ser malo. Eu non sei se te estarás columpiando moito. No, xa verás como vai quedar super rica. Vale, mira, xa temos a pataquiña, mira, ves? Temos a patacatela. Begoña vai ao seguro, con Ves? portugués. Xa temos a pataquiña que xa rompe, vale? Entón vamos a botar ahora a Onde este un nata. mexillón que se quita o salmón. Donde está mesillao? Un mexillón que se Que se quita o quita o salmão. salmón. Exactamente, vamos con Begoña, venga. Fuera de aí. A ver, un alimento. eu xa estou. Queres comer? Ao almoço, ao jantar. Mira que rica. Mira, Vázquez. mira, mira, mira que rica. Mira como lle dá, mira como lle dá. Esta outra cousa, home, esta outra cousa. Ten outra Dalle, pinta. dalle, menea, menea, menea. Mira que mexillón, Marcos. Menea. Mira, mira, mira. Ai, ai, ai. Mira como abre o mexillón, mira que pasado. Mexillón grande, ando nun ano. Sí, mira, están vos, maravilloso. Mira que ben. Mexillón galego. Tracatrá. Mira. É sopa Esta- portuguesa, mexillón galego, sopa portuguesa. Pero tiñas aí arroz, que fixeches con él? Tiño arroz e botello na sopa, mira. Pero arroz estaba cocido Estaba xa. xa cocido, claro, sí. Mira, aí está o arrociño. Ves? Pois- Esto que dice Xulio. Ve a mar xente, ainda me queda caldo. Botolle máis caldo e xa está. Non hai problema, ou se non hai caldo, pois un pouco de auga. Moi ben, E un moi pouco ben. de sal e xa está, Eu sei botar un recurrente. pouco. Ven Bravo, máis xente, hai caldo para a xente. Claro, punto. claro. Imos falar con Alicia, veña, vamos coa convidada da Voltas co Prato. Vamos falar. A ver. Ha! Sopa de... Chutita aquí. Ai, Alicia. A bailar. A bailar, A bailar, Gusta bailar? Sí. Sí. Oh. Non vexes ti como bailo eu os fines de semana. Tens que vir ao bailamos, entón, un día. Por si. Pero bailamos como de... De bailar, o programa de bailar. Non sei cal é, non me acordo. Bueno, pues é un programa que hai na televisión de Galicia na que a xente baila. Sí. Home, a xente baila en todas partes. Bueno, eso é certo, eso é certo, eso é certo. Pero eu tamén bailo os fines de O sea, que semana. che gusta. Chega, sí. É a miña vitamina. Bailar bailan as sopas tamén. Tamén. Bailan moito as sopas e Na teñen... cota. E teñen moi bo aspecto na sopa. Voulle facer un fastidio a Luís, ao cámara, claro, porque hai aquí de postre unha cousa maravillosa que trouxeches. Estamos vendo as sopas. Biches. Pero, señores, despois destas dúas sopas van ver unha cousa... Mira. Eh. Vamos a dar un aplauso que trouxe unha torta preciosa para a xente do Voltas co Prato. Moi ben, Moitas gracias. Fixina eu. Fixeches a ti? Elo. E que tal? Como que tal? Moito traballo, pero é unha maravilla. No, pero digo que tal se che levou traballo, levouche moito traballo. No, traballo sí, pero esa tarta é moi agradecida, porque sempre me queda preciosa. Entón, oye, ten 2 kilos de mazán, Me cago. Estás macetas? Non hai... Espera, non, tuve que compralas. Oh. Pero, oye, que sea por todos os gallegos. Oh, Vale? que bonito. Tuve Pues- que... Mira, ten... non ten crema pastelera, non ten masa, do haldre nin Vamos nada. con Xulia, contesme, vamos con Xulia, veña. Aplaudidille aí, vamos, venga. É natural, É natural 100%. Sí. E non ten base. No, a base... Todo feito por A ela. base fajo ya eu. Ah, moi ben. Con fariña, con huevos, fase- con mantequilla. Xulio Mato, E todo crudo hai que ao forno. poñer o Todo prato crudo. que temos que marchar. Sí. Temos que Mira, sei marchar. botellas ervas, entón agora simplemente mesturar un pouquiño. A ver como vou arrear, Exactamente. Mientras tanto, vou coa pregunta de concurso para a xente que está na casa. En que lugar, por aí, toman a sopa que fai hoxe Begoña? En Portugal. Portugal. 664-483419, chamado a Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. Dámoslle un aplauso a Xulio Mato, por favor. Moitas gracias. Un aplauso. veña. Begoña Vázquez. A ver, Begoñita. aquí estamos. Begoñita, corazón. Mira, aí está. Moi ben, Mira que pintaza. Xa solamente cunha sopiña así de verduras xa é unha maravilla. Ai, canta por dentro con Mira, este vamos a frío, botarle un verdad? pouquiño de ceboliña así. Cañotas. Canta moitísimo eso, Dámoslle outro aplauso tamén a Begoña Vázquez. Veña, vamos a dar. Teño un pouquiño de nata, hai que montar. Bótalle nata. E nós vamos a probar. Veña, a vamos probar. para. Tira para ali. Pois, mira, ben, teño fame. Tes fame? Sí. É frío? Porque xetes que tiñas que tomar quente a sopa. Quentiño, pero, xa tomei a sopa quente. Por eso. Bueno, ainda vou a tomar. Ainda vas tomar. Veña, vamos a repartir cartiños, 50 euriños. Hola, que tal? Boa tarde. Cuidado, Jules. Boa tarde. Con quen falamos? Con Paco, Paco de onde? da Capela. Da Capela. Pois Paco da Capela, por 50 euriños, quero que me digas en que lugar toman a sopa que fai Begoña Vázquez. Ai, En Portugal. En Portugal. Aí está, un aplauso para Paco da Capela. Que leva os 50 euriños, moi ben. Paco, unha aperta moi grande, gracias por chamar. Vale, graciña. Parabéns polos 50 euriños. Alicia de Silleda está probando a sopa que fixo Xulio Mato, vai probar tamén a de Begoña Vázquez.
e temos que decidir quen é o gañador ou gañadora. Así que... Imos alá, ela vai coa calma. Eu vou ca miña calma. Si ti vas coa calma, pero os da Hora Galega non. No, Os da Hora Galega... Teñen o vicio de... Teñen o vicio de querer empezar a esa hora. de querer entrar na hora. Que de los mal acostumbrados. Ah, xa, sí, sí. Mira, recordamos a xente que está probando unha sopa finlandesa que fixo Xulio Mato e agora Alicia vai probar a sopa portuguesa que fixo Begoña Vázquez. A ver cal lle gusta máis a Alicia de Silleda. Que? Hai outro collar, mira. Dá de mamá, Borxa. Gracias. Dá de mamá. No, ti no. No, espera. Pero tens que poñer aquí, ó. Este é outro. Ti proba. Sí, sí, bueno. É que diño, cando hai fame non se bebe. Dalle, Alicia, veña. Dalle alá, Alicia, e quero que me digas, Alicia, quen gaña o A Voltas co Prato o día de hoxe? Pito, pito, gorgorito. Xulio Mato! Esta! A sopa finlandesa! Señoras, señores, nos marchamos.